Os concellos do Salnés atópanse desbordados ante a recollida solidaria da axuda humanitaria para a Ucraína. Esta mañá os concellos da Mancomunidade mantiveron unha reunión de urxencia para ofrecer unha resposta coordinada na xestión desta crise. Acordaron suspender a recollida de produtos dende este mesmo venres. Vamos a suspender desde os concellos a recollida. Non sabemos se vai ser de forma temporal ou non, pero agora mesmo temos que ordenar todo o que temos e temos que garantizar que chega quen o precisa, non? Entonces, este venres se vai a suspender a recollida. Como alternativa, os concellos da Mancomunidade promoverán as doazóns económicas a ONGs que están a traballar sobre o terreo. Vamos a publicitar os distintos concellos, xa temos unha recomendación da FEGAN destes días que ademais provén da FEN, con distintas ONGs que están colaborando na recollida e que ademais están colaborando en axudar as persoas e que quen queira seguir colaborando a partir de agora que o faga con unha aportación económica con estas ONGs. E piden que se deixen de doar xa medicamentos porque moi dificilmente poderán chegar ao seu destino. Tamén pedimos que quen vaya a donar de aquí hasta venres que non donen, e o agradecemos na alma, pero que non donen medicación porque non se vai a poder utilizar porque, nos considera quen é competente que non cumpre as garantías. Sobre a xestión do material xa recollido polos concellos, a Mancomunidade acordou fretar un camión para facer chegar esa axuda a quen a necesite. O destino, eu creo que está en zona fronteriza dentro de Polonia. Despois ali xestionan a entrada gradual en territorio xa complicado. Na xuntanza desta mañá tamén se falou da acollida de persoas refuxiadas. Lembran que os concellos non teñen competencias nesta materia. Póñense a disposición do Ministerio de Exteriores e estudarán fórmulas para a cesión de vivendas. Estamos os concellos para colaborar coas administracións competentes e así, os alcaldes, e eu mesma tamén como alcaldesa, acordamos que cada concello, en función das súas capacidades, vamos a facer as xestións para ter vivendas, quen teña vivendas sociais, dispoñerá das súas vivendas e quen non, buscaremos a fórmula para ter algunha vivenda disponible. E fan un chamamento ás iniciativas privadas a que se coordinen coas administracións pensando, no ben das persoas refuxiadas.